Opa, xentiña boa! Normalmente falo en singular, pero hoxe non. Hoxe teño que falar en plural, además, porque hai aquí unha algarabía de cuidado. Hoxe temos un pratazo deses de forno de 2 horas e pico, mi madriña querida, dos ricos, dos que ao mellor comemos unha vez ao ano, eu intento comelas máis, de feito é a xustificación perfecta para chamar a familia, para chamar os amigos e demais, xa sexa no Nadal, xa sexa primavera, cando que iramos. É un capón. Imos a facer un capón hoxe, ao forno, tradicional, sin recheo. A receita, sinxela. A partir de aí, vou intentar explicarvos como podemos chegar ao capón recheo tal que non ten nada máis. A elaboración prácticamente é a mesma, non? Entón, imos a facer un capón con unhas patacas que, aproveitando o calor do forno, que van estar, a mellor o capón, pois... é que 2 horas e media non que yo quite. Aproveitando o calor do forno, pois non vamos a frixir as patacas sin as verduras. Vai tamén ao forno. E se queres aproveitar despois, horneades unha bola de pan e horneades un biscoito para o desayuno do día seguinte, fora. Mirade, non me enrollo, cuidado. Mirade, isto para o adobo. Unha cebola, un allo porro, unha copiña de coñá, viño branco, perixel, comiño e allo. A partir de agora, eu boto o laureiro tamén, botalle, bueno, sal, pementa e un pouquiño, un chisco de aceite de oliva, tamén. Tampouco moito. Todo eso o adobo. Dun día para outro, na neveira, como se fixo toda a vida. Ben, segunda parte. Aquí hai unha segunda parte, máis ou menos co capón, non vou a salir del. E con eso tampouco, eso é unha cousa aparte. Cando o capón este adobado, vamos a limpar un pouquiño dese adobo ou vamos deixar que se coza todo o adobo ao mesmo tempo que o capón é o que vai aportar a humidade para que se faga ben dun xeito homoxéneo, non? Todo. Entón, o que vamos a facer é coller un pouquiño de manteiga e a manteiga imos a meter os dediños polo medio da pel e da carne, imos a meter todo, embadurnar todo en manteiga, ben embadurnadiño, vale? Sal e pimenta e aí, a partir de aí, comenzamos a fornear. Cando leve 2 horas aproximadamente, quitamos toda a salsa, imos quitala. E o limón o queremos porque no último intre, na última media hora, imos a coller o limón, exprimilo todo por así por riba do capón, que é o que vai a dar ese cortorrado e rico, sabedes? Por aí vai o tema. Isto que teño aquí van a ser unhas patacas con unhas cenorias, con unhas chalotas que van ao forno. Van con un pouquiño de adobo, tamén unha bandexa, isto aproximadamente uns 40 minutos, 30, 40 minutos así. Sabedes cal é, non? Temos termómetros na cociña, temos unhas máquinas tremendas, o que sabemos cando está a pataca é pinchando nela. Se está brandiña, a temos. Por eso digo 30, 40 minutos. Aos 30 minutos vades ali, abrides, pinchade a pataca, o isto xa está, punta, retirades. Que falta un poquinho? Pechade rapidamente o forno, 10 minutillos máis. Xa está. Non vos asustedes por cociñar un capón ao forno, nin por cociñar nada. Que todos fallamos, cuidado. Bueno, e quedanos o capón. Aquí Rafa quero velo, porque lembro aquela vez que fui ver as puchas as vacas, mi madriña, medio de animais, levase ben. Ben, pois chamamos polo gran Rafa Durán, vale, que seguro que vai nos conseguir e vai a topar o mellor capón que temos en Galiza. Rafa, un caponciño, a ver por onde andas hoxe. Oído no Pazo de Sabadelle, chef, por suposto que sí. Se o chef quere capón, aquí está o reporteiro recadeiro sempre disposto a servir ao cociñeiro. Estamos con Xosé, responsable do Pazo e desta granxa de carne ecolóxica, non? Sí, sí. Entre outras cousas, capón. Sí. O que temos en ecolóxico é a carne de vaca, de becerro, de rubia galega, e a maiores, pois, cebamos capós da raza de Mos, somos criadores, e tamén o capón rubio, que temos hoxe aquí. Que é un capón? Para explicarlle a xente que non saiba o que é un capón. O capón é o galo que está castrado, que está capado, non? No caso noso non utilizamos esa técnica por unha serie de circunstancias. O galo, xa digo, está sin castrar, teñen un índice de mortalidade moito máis alto porque pelean moito entre eles, e o capón, o que está castrado, pois engorda moito máis por outra serie de circunstancias, pon máis grasa, etc. O noso, digamos que sería máis fibroso,
é distinto. Entón castrase por iso, non? Para que non se pelexen tanto. Claro, sobre todo eso, sí. E fai que engorden un poquinho, que engrosen un No poquinho. caso noso é distinto, é dicir, son capós que andan por aquí adiante, libres, e a súa carne é distinta, é dicir, por decir de alguma maneira, estaría máis próximo ao que sería a caza, é dicir, os animales libres, non? Que comen estes capóns? O típico, pois desde berzas hasta tomates, cando sobran, claro. Hai unha época moi bonita cando comen cereixas, non? Cando hai moitas cereixas, pois temos algunha cirdeira que cando non se dá, pois dámoslle cereixas tamén, non? Despois o habitual, non? Pois fariña de millo, de cebada, que é o orxo, o tradicional, o que facen por aí fora, as berzas, por suposto, eso xa non pode faltar, o típico dos capós de Galicia, que están nas aldeas. E estes animais cando se sacrifican? Canto tempo ten que pasar? Como mínimo 8 ou 9 meses, como mínimo. 8 ou 9? Eso como mínimo. Por eso despois observase que é unha carne moito máis oscura, moito máis feita, a súa cociña é moito máis longa, non? O sea, levan ao mellor 3 horas ou 4 cociñar un capón, non é o capón ese típico de granxa, é dicir, é outro mundo, non? Xa. O sea, que o noso chef ten que ter en conta que non é un polo industrial, non é unha carne tan branda, claro, sí. E por iso ten que dedicarlle tempo. Claro. Ten, creo que 20 minutos por diante, a ver que fai. Que fai, seguro que algunha trampa. Eu penso que isto vai lle valer, que este capón é o ideal. Non sei se che vale, Xoanqui. Como é ideal? Sí, non? Perfecto, vamos. Pois Xosé, moitísimas grazas. Gracias a vos, gracias por a vos. ser tan amable. E bueno, aí che mandamos o capón voando, vale? Disfruta, amigo. Recibido, cambio. Joder, que máquina. Aquí o temos, o bichiño. Dos vos, Que isto xa non sei que facer. Vale, veña, imos a traballar. Iso. 3 horas, vai a ir ao 180 grados, que vou tirar isto. E imos a meterlle un bo ao viño, vale? E deixalo como facía mamá, como facía a boa, na neveira, durante toda a noite. Mirade, cebola, vou botar toda. Con isto, imos formar despois unha salsiña, allo porro. Para que esta salsiña sempre ten que haber humidade na bandexa, aquí dentro. Sempre. Porque, claro, pensamos, se ten humidade, pois o mellor non dora. O dourado témolo ao final. Agora vamos a preocuparnos por cocer a carne, por cocela ben cocidiña. Imos preocuparnos por iso. Despois ven a segunda parte. Acabo de botar o comiño. Oye, que queredes un pouquiño de ourego, un pouquiño de tomiño, un pouquiño de romeu, pero perfecto. Perfecto, sin problema. E temos un par de dentes de allo. Vale, que imos a coller e teño por aquí o prensallos. Pois non o teño. Ai, sí, ven para aquí. Botaba de menos. Cortamos ya así o cu. Vale. Eso é. O prensallos. E aquí temos a humidade. Viño branco, por favor, do bo, e unha copiña de coñá. Hai quen lle bota ao viño tinto. Que pasa? Xa é unha carne escuriña e demais. Tiro polo branco. Facedo o que querades. Pero sí que é certo de que eu, nas aves, tiro polo branco. O alliño, 1 e 2. Pensade nas opcións, o que vos guste. É unha casa, botelle, que sei, cúrcuma, botelle... Eu digo un xeito sinxelo, con cousas que penso que temos todos na casa, porque quen non ten comiño, quen non fan callos na casa, quen non o fai. Vale, viño branco, todo. Fora. E coñá, aí, prácticamente todo. Ben, aceite de oliva virxe extra, como unhas 4 culleradas, vale? Pimenta. Unha cullerada. Facedeme caso. Así. Non é moita, xa veredes. Sal. Vale. Un par de culleriñas, ou unha culleriña e media, máis ou menos. E un chisquiño de vinagre. Ben.
Vale, remexemos. Pemento vermello. Tamén. Por que non? Dadeslle color. Un sobre de azafrán en pó. Tamén vale. Moi ben, ven aquí, compañeiro. Imos para aquí, arrimamos. E isto que vai así un pouquiño por dentro. Ben, vou facelo aquí. Vou cambiar para aquí, limpamos isto para acá, fora, fora. Raca e traca. Agora, se podedes, cando pase un pouquiño de tempo, colledes e dades a volta, vale? O sea, colledes o que hai por aquí, todo isto que hai por aquí, e vades xogando con el un pouco. Lavades ben as mans, vai me caer por fora. Lavades ben as mans e dades un masaxiño, sí? Sabedes por onde vou, verdad? Toda esta verduriña, cando este asada, repito, que non falte líquido hasta o final, cando está asada, vai formar unha salsa, co coñac, co viño, con todo, aquí deixamos todo. E agora, isto o único que temos que facer é pasar un papel film por o redor. O papel film que fai? Fai facer unha cápsula. Facemos como unha cápsula e todos os alumes van a quedar concentrados, entendedes? Non se vai a evaporar, vai a concentrarse moitísimo máis o sabor. Tamén vos lo digo, 8 horas, ou dunha noite, ou 12 horas, o tempo aquí é relativo, non o deixedes 4 días. Pero sí que entre 6 horas e 12 horas, sen problema, sen ningún problema, vai coller un pouquiño máis de intensidade, canto máis tempo, é sentido común, nada máis. Pero que resulta que este é un bichiño desde que agradecen todo este tempo. Bueno, acabei co papel film, meto o papel albal. O papel de... Con este me chégame. Bueno, listo, compañeiros. Vou chiscar un ollo, porque eu vou para a neveira, vale? Deixademe aquí, tapando o bichiño. E dentro, nun chisco dun ollo, para vos. Para min mañán, para min é un día. Vémonos. Ata agora, amigos. Pasaron 8 horiñas. Estoulle quitando a verduriña que hai por aquí. Vale, damos a volta ao bichiño e mirade. Con esta manteiga de porco pintamos así todo o bichiño, vedes? Sen medo, Sen medo, non imos a facerlle mal. A nós un pouquiño. Pero bueno, mañá nos poñemos a dieta un pouco, coñemos unhas pouquiñas de berzas e asunto solucionado. A froita e listo. Isto, non sabedes, fai máis gracia porque, o que fai unha manteiga de cerdo, porque isto, en calquera carne, por exemplo, que sexa así de ave, untamos un pouquiño dela, e no porco, cando facemos o porquiño, pois é ideal tamén, non? Sempre hai que tela. Mira, hai xente que o capón brídano, ou mete unhas bridas por aquí nas patas e manteno así todo pretiño. A mí non me gusta, a mí me gusta todo. Pero sí que é certo de que chegas a cocer por aquí, a pel cócese por aquí demasiado. É iso que non me mola. Entonces o que fago eu sempre o deixo así, que entro calor por todos os lados, por arriba, por abaixo, por debaixo das as, e despois, si efectivamente vexo que hai unha sobrecocción das as, envolvo cada unha delas en papel de aluminio e punto pelota, solucionado o problema. Pero esas asas teño torradiñas, non cocidiñas. Pero bueno, para cada quen, oye, pois, xa sabedes que aquí carta aberta. Vale, e agora o forno o teño xa aí prequente. Velocidade cruceiro, 2 horiñas. Despois ainda queda a mellor ainda quedan 40 minutos máis ou algo máis, todo iso despois imos sabendo. Pero aproximadamente por aí. Pensade que isto non é do que nos dan por aí, Isto é primeira calidade. Aquí hai carne duriña, Así que hai que darlle o tempo,
Moi ben. O limón é o terceiro paso. Ora vamos a polo segundo, con respecto ao capón. Despois comenzamos aí. Bueno, moi ben. Imos pro forno logo? Veña. Vou deixar aquí. Porque collelo cunha má e tal. Isto pesa, eh? Aí vai. Pórtate ben, eh? Pórtate ben. Veña. Seguimos traballando, amigos. Isto, polo de agora, bueno... A broche non me fai falta xa. Agora, pataquiña. Pataquiña, vou aproximar. Isto por aquí. E o viño. Outra fonte do forno. As típicas de cristal, estas que temos. E senón, outra bandexa do forno. Eu se fago unha máis pequena sempre tes máis recollidiño todo, a salsa e todo isto, entón xa sabedes, sempre teño varias para o forno, sempre estas están moi ben, son de toda a vida, son un material que lle teño cariño, algún día, pero esas bandexas cantos anos teñen? Porque agora hai diseños novos e demais, non? Pero que esta chemo somos así, somos moi sentimentais hasta con unha tixola. Ou eu polo menos, colle cariño unhas cousas, a unha ferramenta e coidado. En todo, en ferramentas. Miña compañera xa me di, parece que tes o síndrome de Diógenes, jardas todo. E que de verdad non é egoísmo ni nada, doulle importancia ao material, as cousas que se fan ben feitas. E hai unha tendencia moi importante agora por facer iso, por recuperar esas cousas de segunda man. Aí atrás estaba mirando unhas sábanas da miña nai, non? Cando antes se bordaban, todas as mulleres pasaban e facían o ajuar. Si, vou coller e vou pelar aquí. Vale, e facían o ajuar esas colchas que había, esas sábanas, que moitas veces quedan aí guardadas. Isto fixo a miña nai e tal, ou a aboa. Está moi ben conservar esas cousas. Pero hai xente que non lle dá moito valor. E agora vas, ahora vas por aí a un hotel e como che poñen esas sábanas, xa sabes que a habitación non vai baixar de 180 euros. Cuidado. Claro, teñen sábanas feitas. Moi ben. Mirade. Estas xa as teño peladas. Vedes todas xuntiñas. Mirades o que fago nun cachalota. Corto por aquí e vou pelando. Pero o cu non yo corto. Porque... se non desfaise, e van estar aí, oi, unha hora van estar ben, porque ahora non vamos meter o forno, Teño o capón aí, 2 horas e media, pois vou deixar pasar 1 hora e media, e dentro de 1 hora e media, como sei que falta ainda 1 hora máis, e cando imos a meter isto, vale? E bueno, comentaba que non chego a cortar o cu da chalota. Pois precisamente isto é o que me refiro. Precisamente para que non se me desfaga despois. E se se desfai, e se se abre, que seguramente vais a abrir, porque no proceso da cocción vai quedar toda unida. Vai quedar moi rica. Os allos con pela, para que non se queimen. Así, chascamos un pouquiño, é suficiente para que solten todos os xugos e demais, vale? Non hai fallo. 1, 2, e o terceiro, fora. Máis doado, desde logo, é que non pode ser. Perixel. Aquí vou coller un cunco, Aí. Chega. Ben. Onde teño? Aquí. Este chega ben. Perixel para dentro. Vale. Pemento 12. Orego. Un chisquiño de vinagre.
un pouquiño de viño. Un pouquiño, un vaso. Vai evaporar, non hai fallo. Medio vaso máis ben, Ben, ben. Quédanos aquí o único que nos queda é a cenoria, que pelamos aquí nun tris. Igual que a pataca. Non podo usar o pelapatacas, a cenoria non sabría pelala con un coitelo. Ben, si sabría, pero vamos, son destas cousas que xa... Bueno, xa sabedes a mí, non? Que me gusta este corte aí. Gordiñas, ten que aguantar, durante unha hora a cocción sin que se desfaga. Que quede brandiña, que quede con sabor. Pero que non se desfaga. Vale. Aí vai. Queres botarlle un pemento? Botarlle un pemento, non hai fallo. Ningún fallo. Listo. Fora, aceite de oliva virxe extra. 4 culleradas. Listo. Sal. E pimenta. Máis especias, menos especias, queredes simplemente un chisquiño de sal e un pouquiño de aceite de oliva e un pouquiño de viño? Vai. Vale. Por que fago isto? Pois para enrollarme con vos, para decir, oye, que tamén podemos botar isto. É sinxelo, Hai xente que se complica se fai máis cousas e tal, eso según os gustos, según tamén os que estades na casa. Según, oye, pois a aboa non lle gusta tan especial. Bueno, pois xa está, non lle botamos tanto e listo, De todos os xeitos, tampouco pensedes que van a estar fortes, nin que van a saber... Van a estar carayudas. Vale, adentro. Bueno, aquí, fajo esta receita, fajo isto con un capón. Isto... Para un peixe, para unha pa de año, para un xamón asado, facemos aquí a guarnición que vamos. Moi ben. De vez en cando, cada 40, 30 minutiños ou así, abrimos o forno. Pensade que cada vez que abrimos o forno, tende cuidado porque baixo calor, Abrimos o forno. Miramos e se podemos, collemos e xa sabemos o que temos que facer. Unha culler, bueno, esta pequeniña, pero unha pouquiño que sexa un pouquiño máis grande. Salseamos así todo e co capón exactamente igual. Vale? Retiramos, intentade sempre, aí insisto moito, non? De abrimos, retiramos, deixamos o forno aberto, aí sempre, pensade moito, de verdad, de coller, ter un sitio para coller, quitar e pechar a porta do forno. Non por nada, porque corta demasiado o tempo de cocción. Despois, para que volva outra vez a coller a temperatura ao forno, joder, pasa tempo por aí, e aí sí que se nos desmadra o tempo. De acordo? Bueno, pois non teño máis que contarvos. Mirad unha cousa. Vou esperar e despois vémonos outra vez. É un chisco dun ollo. Vou esperar que pase esa hora e media aproximadamente para meter estas verduriñas, vale? Ata agora. Arrasa. Agora estou facendo eu como Polo S. Estou facendo así. Porque xa queren meterlle aquí e están metendo o fuciño máis de un e de unha. Mirade, regamos con limón. Bueno, bichedes que quitei. Esa é a salsa que imos a formar a salsa. Imos a pasarla por este pasador de puré. Estas son as verduriñas que xa temos asadas. E agora poñemos así un pouquiño de limón, que veo que vai a facer que a pel este crocante. Vale, un e outro tamén, Vai dar un saborazo impresionante. Facedeme caso. E o forno. Bueno, vou vos dicir o tempo. O tiven 2 horas 45 minutos a 170 grados. Fai media hora que desprendeu a pata. E agora imos a darlle uns 20, aproximadamente, entre 20 e 30 minutos máis. A mesma temperatura, vale? Mentras tanto, imos a pasar polo pasador de puré. Me acompañades ao forno, por favor. Vinde para aquí.
Vaya por Dios, apajeino. Bueno, acabo de apajar, ainda ten que... Polo tanto, a temperatura... Ai, non, o teño encendido. Vale, apagouse a luz, pero está encendido. Ben, perfecto. Con xeito, Con cuidado que isto pesa, que isto non é unha... Isto non é un polo de supermercado, isto é un capón dos vos. Isto pesa. Aquí hai material, Ben, isto abaixo, para que caiga os xugos, aí debaixo. Que eses xugos, por suposto, despois vamos embarcar, cando teñamos a salsa, imos embarcar con eses xugos tamén. Aquí non se perde nada, iso é ouro. Bueno, perfecto, mirade. A cebola, o allo porro. Vou vos dar un pouquiño a espalda, Quieto. Mancheime, no. Non me manchei, que ben. Sabedes que son torpón, para min eso é unha alegría. Os torpós... Guau, arrecendo, que rico. Madre mía, querida. Aí vai. A pía con él. Vou coller un prato para apoiar aquí as cousiñas. Vai, así, e así, e fora. Ben, pasamos polo pasador de puré. Esta salsa eu non lla vou botar en riba, vale? Eu esta salsilla vou deixarna ao lado, nun lateral, para que cada un se salse cunha culleriña se quere. Bueno, é que non teño máis que decir. O único que me queda é empratar, falar un pouquiño con vos despois. Ya, de vedes como está pasando toda a salsiña. Joder, isto está riquísimo. Vou desgrasar un pouco, vexo que ten moita grasa. Entón, o que imos a facer agora é coller esta grasa, quitala daqui e ligar un pouquiño a salsa. Amigos, amigas, vémonos agora nun chisco dun ollo. Vou empratar con polo enteiro. Non sei se terei prato para ele, se non o inventamos, non vos preocupedes. Vémonos agora. Maceramos o capón coa cebola, o allo porro, o brandi, o comiño, o romeu, o perixel, o viño, a sal, a pementa e o aceite de oliva. Embadurnamos con manteiga de porco e enfornamos 2 horas a 180 graus, salseando cada 30 minutos. Retiramos o capón do forno, pasamos a salsa resultante polo pasador de puré e reservamos. Poñemos zume de limón por todo o capón e enfornamos a 200 graus unha media hora. Asamos as patacas, as xalotas e a cenoria coas especias, o aceite, o viño, o vinagre, o sal e a pementa. Empratamos coas patacas e listo para comer. Capón con patacas ao forno, un xeito de facelo, Porque aquí en Galicia, cuidado, isto é moi discutible, é como facer unha cardigada, como facer un guiso, cada un ten o seu xeito. O único que podo garantir é que está chivo. Un apunte. O polo está feito, xa rompeu e demais. Quitei polo pasador de puré, deixei de cantar e quitei aproximadamente a metade desto de grasa do polo. Iso, por decantación, imos collendo esa grasiña e retirándoa, vale? Non imos a mesturar ca salsa. Unha vez que teñamos feita a salsa, vai quedar para a parte de arriba, vai quedar esa capa de grasa. Esa capa de grasa a retiramos, esa non a comemos, vale? Deixamos unha pouquiña, unha pouca. Aquí o que hai agora mesmo xa é a verduriña torradiña e queda unha salsa que, vamos, que non vas a desar nada. Entón, agora, trinchamos unha culler de salsa a cada un por enriba e punto. Isto é unha maravilla, o sabor que ten. Bueno, xa non digo eso, que non quera salsa e que o que lle toque esta liña aí crocante ou ese zanquiño, tremendo. Bueno, pois un xeito máis. Amigos, amigas, un bico, un sorriso na faciana durante todo o día, por favor, e vémonos outro día. Chao.